Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un videopodcast decidido en galego. Neste vídeo non che vou ensinar a calcetar, eu veño aquí a esbardallar do que me gusta, veño a ensinarvos o que teño feito, a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. Neste capítulo de xuño, pois vou vos falar das pouquiñas cousas que rematei, das que teño en proceso, que son as cantas, e o futuro pois está aí complicadete. Vale, mes de maio foi un mes, eu son opositora á educación, teño as oposicións agora a finais de xuño, así que o estrés está en puntos extremos. Entón, eu nestes casos ou se me dá por non calcetar absolutamente nada ou montar e montar e montar, ter 40 cousas ao mesmo tempo e non acabar ninguna ou acabalas todas de golpe. Neste caso, pois rematei moi pouquiño e si que teño bastantes cousas montadas. Xa que vou... Estou ardendo de calor, así que vou poñer a pinza porque me aso. Fai bastante calor, pero tranquilos que ao largo da semana xa volve a facer outra vez frío. Entón, este mes montei a finais de maio. Sí, bueno, eso, empezamos cos rematados. Este mes montei a finais de maio, non sei se foi o 28, 29, esta camiseta. Está feita co fío que trouxen de Bruxelas, Fonti Bambú, que a fábrica Fonti Fío é unha fábrica francesa. Fun a Bruxelas a comprar fío francés e alemán, isto xa o comentei. E esta calidade trouxe a Mimosa Café Lanar para uns kits dunha bolsa moi bonita que ten e dixo que eran os ultimísimos, que comentou nun podcast, que a fábrica dixolle que xa non iban facer máis esta calidade e que as cores que tuveran que eran as que tiñan, que xa non tiñan máis. E eu isto comprei no Bruxelas sen saber eso e comprara únicamente 3 novelos, uns 150 gramos, que é co que traballei. O patrón é o Outline Tank de Jessie Maid, que ten a versión tamén camiseta, con manguiña, pero a min as camisetas prefiro poñer algo por riba que ter unha camiseta, porque a camiseta acabame... Se teño moito calor, estórbame, entón necesito tiras, e se eso, pois poño algo por riba e xa está. Que ten de curioso este patrón? Pois xusto o de outline, porque ten como unha liña, bueno, que o punto de vista, como unha liña que rodea todo o couso. Empézase desde abaixo, e eu como tiña únicamente 3 novelos, recordemos, fun xogando. Chega un punto no que separas dianteiro e traseiro, faz unhas 3-4 voltas, e despois separas os dianteiros e os traseiros nos 4 triángulos. E os 4 triángulos, pois, faslle as tiras exactamente iguais, é completamente simétrico, e despois unes as tiras da diante de atrás. E a modificación que lle fixen foi que en vez de despois do triángulo facer as tiras, na parte de atrás fixen os triángulos e parei. E despois fixen a tira únicamente da parte de diante para atrás. Por se me quedaba... Porque así, a miña lóxica era, se me quedaban moi cortas as tiras, o que facía era desfacer os triángulos de atrás, facelos máis picudos, non tan de 45, senón facelo máis así, para que fora un poquinho máis para arriba, pero eu creo que ten o largo perfecto. Entón, claro, en vez de ter a costura aquí arriba, como pedía o patrón, ten a costura na parte de atrás, que creo que se nota aí un poquinho máis de bultiño. Que ten o bambú? Que isto é... Non sei se vedes como se move. Ten unha caída que é brutal. Estira un montón. Entón, por eso eu tiña confianza en que me iba a chegar. Ainda así, creo que é un pouquinho corto, gustaríame que chegara ao ombligo. Pero creo que con o estalo poñendo vai ir estirando un pouquinho máis co propio calor do corpo e sí que vai chegar hasta o ombligo. A cor é preciosa. E cando estea un pouquinho máis morena, isto vai quedar un contraste precioso. O detalle que ten é un drop stitch, simplemente que
cando empezas, aquí abaixo, teste que acordar, non sei se se verá moito, de facer unha diminución, unha lazada e unha diminución, e despois, sobre esa lazada, sobrefaz todos estes puntos, e cando chegas arriba de todo, sóltalo. Tes que mirar que está soltando o punto que é, que non vai así todo o lado, porque senón non hai nada que o reteña. Aquí sí que hai que o retén, porque ten a lazada e a diminución, e ti estás desfacendo a columna de puntos que están sobre esa lazada. Entón, cando chegas á lazada, para. E xa está. E faiso en varios puntos, eso. Dous aquí, que siguen todo o triángulo, e estes siguen todos o triángulo. Tamén nas tiras ten eso, pero, claro, como o bambú, mira, é que xa non se nota, o bambú é tan suave, tan estira tanto, que na tira non se nota, xa non se nota. Nestes, eu creo que se está mantendo mellor por ter a diminución do triángulo, que fai aí como un pouco de corte, pero aquí, ao haber tanta tensión do peso da peza, xa non se nota. Onde está? Qui lo sa? Pero da igual, queda moi bonito, aínda que nas tiras non se note xa ese punto solto, esa hebra horizontal solta. No resto notase bastante, entón, pues, estou contenta. É super fresquiño, non dá calor, é moi gustoso. E é unha pena que este fío non o haxa máis, porque gustoume moito traballar con el, pero hai máis viscosas de bambú no mundo, e a verdade é que encantoume traballar con este 100% bambú. Fai calor, pero eu tomo café quente, nun termo para que non me enfríe. A lógica, onde está? Non o sei. Vale, durante o mes de maio foi o Billofest, fixen un directo falando das miñas compras no Billofest, que podedes velo cando queirades, porque quedou grabado. Seguramente faga algún directo máis adiante, non o sei, pero sí que me gustaría ter algo de que falar, non simplemente facer un directo de ole, voume conectar, e xa, senón ter un tema de conversación. Vale. O Billofest. Apuntárame o taller de Lola Logaro de crochet tunecino, e ela para ese taller ten o patrón este do cuello rapante, que non sei que peixe é o cuello rapante. Bueno, en galego é rapante, en castelán, pois que esteades vendo isto en castelán, hai un peixe que é rapante. Espera, vamos a mirar. Que é rapante en gallego? O gallo. Gallo e rapante. Pois como Lola dixo que se parecía eso a rapantes, pois que lle puxo o nome de rapante. E esta é a mostriña que fixen ese día, que é un pequeno desastre de tensión e de non saber contar puntos. Deime conta que non sei contar puntos. Ao min o ganchillo, pero sigo intentando. E tanto intentei que montei, non sei ao final cantos fixen de circunferencia. Ainda teño hai uns marcadorciños, porque non sei se darlle máis altura ou non. Dademe a vosa opinión, porque vou probar agora mesmo. Fixen un pouco apretado, teño que quitar as gafas para poñelo, pero... Ui, espera, que a pinza agora non me vai entrar. Ai. Pero eu creo que está ben de altura, non lle vou dar máis. Non mexo nada. O fiado proporcionou non me dejas tejerlo e é acrílico. E era un fío gris que vai cambiando. Entón cada trianguliño, cada rapante, cada rombo vai modificando. O sea, na mesma liña, este ao final era máis branco e vai se volvendo gris máis oscuro, máis oscuro, máis oscuro, hasta que chega un punto que é gris oscuro de todo. E despois vai outra vez cambiando. E a verdad é que queda moi lindo. Teño as hebras aínda aí,
está evidentemente sen lavar, pero é que é o que teño rematado, non teño máis nada. Vou volver outra vez poñer a pinza, porque que calor, pero da igual porque o final da semana vai volver a facer frío. Vale, e isto respecto aos rematados. Que teño nas miñas agullas agora mesmo? Deime conta de que a veces poño en progreso, outras veces poño en proceso, e busquei no dicionario a diferencia entre unha cousa e a outra. E o progreso é o cambio para un estado cualitativo, non me sale a palabra agora que estou buscando. Estar en progreso é cando algo está para mellorar. E estar en proceso é cando estás facendo as accións para completar algo. Porque o proceso é o conxunto de accións para unha finalidade e o progreso é o cambio dun estado a outro mellor. Aínda que pasar dun novelo a unha prenda podería considerarse pasar dun estado a outro mellor, pois creo que se adecua mellor proceso non prezoso, proceso a isto. Entón, a partir de agora vou ser consistente, vou poñer sempre en proceso, porque estamos facendo un conxunto de accións para rematar. Vale, xa está. Que teño en proceso? O cansancio das oposicións fai que teña momentos nos que sobreanalizo todo. Por exemplo, isto que acaba de pasar ahora mesmo. Vale. Non sei se recordades unha camiseta que empecé, que sen patrón, que fixen únicamente zigzags en circular, e está exactamente igual que o mes pasado porque non toquei absolutamente nada. Teño pensado, como teño 2 novelos, facer versión adulta, que vai ser esta, e a versión mini, nena, para unha amiga e a súa nena, para que vayan conxuntadiñas. Así que, se estás vendo isto, hola, primeiro de todo, e dúas, manda as medidas da camiseta da nena, porque sí, non me vale, non sei se vos pasa, que ao final, cando miras tábuas de medidas e poñenche 2 anos, 3 anos, o que sexa, son como cousas moi xerais e non todos os nenos de 2 anos miden exactamente o mesmo de contorno de peito. É unha cousa, é unha medida moi pensada para masas. Entón, fastidiame moito os patróns que van por idades, no caso de nenos, porque eu prefiro mirar por medidas. Porque hai nenos máis menudos para a súa idade e nenos menos para a súa idade. Ou poñamos o caso de bebés que nacen de 50 centímetros e bebés que nacen de 60. E non che vale un 0 un meses, non vale para o de 60. Porque o de 60 xa sería máis grandote. Pois o mesmo que a roupa de nenos. Está moi ben que che dean unha estimación de que a idade máis ou menos, pero que hai nenos máis grandóns e hai nenos máis miúdos. E hasta aquí a miña reflexión. Así que, por favor, se estás vendo isto, mándame a medida da camiseta que che piden da nena para saber que yo vou facer que lle sirva. Porque pola idade xa estamos falando de que non. Porque neste caso é unha rapaza moi estreitiña, moi miudiña, pero é bastante alta para os seus anos, entón prefiro saber de algo que lle sirva que poida trasladar esas medidas a unha versión mini desto. Que non sei se os recordades, estou divagando mogollón, desculpádeme, pero é que o meu cerebro funciona así este mes. É en circular e un zigzag. Únicamente fago disminución doble centrada en un punto e en outro punto fago un momento a cada lado. Entón así vai facendo zigzag. Que se o vedes aquí vai ser adiante e atrás. E, mira, este color quedaba ben, pero xa non queda. E despois nada, fareille as tiras. Pecharei en algún punto
e como teño 2 novelos, pois seguramente use parte do segundo xa neste, porque me queda nada. Vale, e isto a camiseta zigzag, que está paradísima, non a toquei, de verdade, non a toquei. Outra cousa que non toquei, os calcetíns do apagón, os que empecé o día do apagón, están tal cal os deixara, o tubo aquí, que recordemos que estou facendo con agulla de 2,25, creo, nunca recordo, que teño varias circulares pequenas e no, esta é de 2,50, de 2,25 é a... sí, esta é de 2,50. E está tamén, igualiño que vos lo ensinei o mes pasado. Non o toquei. Tereime que poñer nalgún momento. Seguramente sexa o que leve o día dos opos, porque é simplemente dereito. E como sempre hai tempos de espera e cousas, pois... Ai, as opos. Vale. Bruxelas. Recordades que levei un todo de calcetíns a Bruxelas e acabei no avión de volta. Pois collín e fixenlle separeino, fixenlle as punteiras e os elásticos e agora faltame únicamente poñerlle os talóns, para iso teño que decir para quen son. Usei unha Fabel que aquí non se nota, ou non estar pegados, non se nota que son azuis diferentes. Notase moito aquí na pantalla ahora mesmo. Pero aquí, que están pegadiños, sí que se nota a diferencia de cor. Que tampouco é que sexa moi exagerada, pero moi bonito. Isto era unha Schweppes, que a verdad ten unha cor preciosísima. E nada, pois agora faltame únicamente decidir para quen son e poñerlle os talóns. E co tubo enteiro que fixen foi buscar onde estaba a simetría e quitei as 4 ou 5 liñas. Sí, creo que eran un trociño. Ao final creo que eran 6 gramos de fío que lle quitei para que quedaran completamente simétricos. Para eso está ben facer tubos, porque velo completamente. Entón, pois, sempre podes buscar a simetría completa. É super suave, tamén é moi suave este fío. E cando traballas co Schweppes tes que estar un pouco atenta, porque senón ábrese. Teño a sensación de que se abre moito máis que outros fíos de calcetíns. Pero, é suavecísimo. Creo que van ser para min. Ainda que non teño xa espacio no meu caixón. Pero creo que van ser para min. Seguramente. Vale, e aí están os do apagón, os de Bruxelas, para o Billo Fest, para ter algo que calcetar sen pensar, montara estes calcetíns con abelasainas de Madejas Tejerlo, que xa é unha calidade que xa non ten. Bueno, tiña algúns ali aínda de desconto, en promoción, que creo que xa os remataron ese día. Pero eso, é unha abelasainas que collín no paseo de lá, cando ainda eran Cabanas. Creo que segunda edición. Si, segunda porque foi no polideportivo, que chovera. E nada, ahora non recordo se os fixen pensando en miña nai ou en meu pai. Creo que é a miña nai, que me parece moi pequeno para ser un 41. Creo que fixen un 38 ao final. E nada, fixenlle, non sei, ui, que lle dei un golpe ao micro. É que non o ides apreciar. Fixen un elástico roto, pero non roto en todas as columnas. Como explico? Fixen nunha volta dereito, revés, dereito, revés, dereito, revés, dereito, revés, e na seguinte volta 3 dereitos, un revés, 3 dereitos, un revés, 3 dereitos, un revés. Desta forma queda sempre unha columna que son todos reveses e outra columna que son todo dereitos, unha columna que é dereito, revés, e outra columna que é todo dereitos. Entendeste? Non, nunha sí que queda un elástico tal cual, dereito, revés, e nas outras dúas columnas que tes un elástico roto, dereito e outro dereito, revés para arriba. Non sei se ten sentido como acabo de explicar, pero se me acordo poño un esquemiña por aquí, ou unha foto na que se
na que se aprecie, pero eu creo que non se vai apreciar moito porque o ser tan con tantas raíñas e tantas motitas, creo que non se aprecia a textura. Pero é os calcetines que teñen elástico axustan moi ben o pé, pero este o ser elástico roto dalle outro toque diferente. Ai, que se me lengua la traba. Vale. Que máis? A manta de restos. A manta de restos enseñena no directo. Directo que fixen falando do Billo Fest e todas as miñas compras e cousas varias. Ensinei ao final a manta de restos porque non me fai xeito ensinala aquí, pero bueno, da igual. Ensineina no directo e tal como ensinei no directo está agora mesmo aquí ao meu lado, porque non a toquei absolutamente nada. Sí, que as 2 semanas que tiña de marxe ahora mesmo é unha, porque a semana pasada non a toquei. Xa chegamos a ese punto no que me dá calor estar ca manta, así que teño que organizarme de outra forma. Estaba poñéndoa nunha caixa e a caixa sobre as miñas pernas para non ter a manta encima de min, senón que simplemente unha caixa que podo mover para un lado para outro sen que me dé a calor a manta, pero que tamén me cansa a caixa, así que non sei, teño que buscar outro sistema para poder seguir traballando este verán na manta sen afogar, así que iremos vendo. Non sei, bueno, o esquemiña que tiña da manta, que vos iba ensinando cada mes, non sei en que momento empecé a actualizala mal e agora non representa absolutamente nada, só representa o anaco de manta que teño feito, non representa as semanas nas que fixen cada cadrado, porque apuntei mal e agora xa non sei en que momento empecé a apuntar mal, porque no directo deime conta de que tiña cadrados apuntaos co número de semana que ainda non era, entón non tiña sentido. Da igual, non sei que momento me equivoquei, pero facemos borrón e conta nova e agora simplemente vou marcar cuadraditos que teño feitos e listos, non me vou centrar tanto en que semana fixen que, porque me equivoquei. Vale, no Billo Fest vin un fío que me gustou un montón, pero que non comprei, que é o Perilo Light de Yarnity. Ten liño, 100% liño, e ten a versión máis grosa, que é perilo, que é fingering. Sí. E o Perilo Light é máis finiño, por iso é light. E encantárame, e non me dicen a collelo, pero como seguía pensando nel, pois acabino collendo. É esta, bueno, non sei se vai ver, pero é precioso, é super finiño. Aí, vedes, finiño que é, e ten unhas cores verdes, laranxas, violetas. Esta é a cor Jacaranda Coffee. E montei o Papus Pullover de Midori Hirose, que vedes aquí. Esta ten unha construcción moi chula, non cortas fío en ningún momento, isto é tal cal o novelo, e o que faz é montar os puntos do puño, os puntos da manga, os puntos correspondentes ao traseiro, os puntos da manga, os puntos do puño, e cun provisional polo outro lado. E ti vas facendo pim pam, con voltas curtas sen chegar ao puño, ata que pechas para o corpo, montas para o frente, e sigues hasta que despois vas pechar puños e manga, e continúas en circular. O patrón pedía 520 ou 530 metros e este Perilo Light só ten 500. Entón, o que fixen eu é non montar os puntos correspondentes ao puño. Entón, teño teño 2 puntos a maiores da manga. Entón, mirei cales correspondían ao puño, non os montei, e montei só 2 para facerlle
un pequeno icor na parte do puño. E así, se cando remate o corpo, que agora xa estou no corpo en circular, me sobra algo de fío, o que vou facer é retomar, recoller puntiños nas mangas puños e facer uns puños en elástico seguramente retorcido. Pero modificacións que lle fixen a este patrón. O patrón pide agulla do 6 para un fingering, e isto é un light fingering e eu estou usando a agulla do 5. Monteino 3 veces. Monteino unha vez con agullas do 6 que teño de Knit Pro, que son en acrílico, e non me estaba gustando, quedábame demasiado aberto, non me chistou, desfixen. Monteino, avancei moito, con agullas do 5 de madeira de Knit Pro, e tampouco me chistaba. A madeira aguanta moito da fibra e non me estaba andando o liño a velocidade que eu quería calcetar. Entón, desfixen e volví a empezar con as Xiaogu de metal. É que as Xiaogu a min resbalan menos nas mans e encántame. E o ruidito do metal hai xente que lle molesta e a min encántame. Estou usando estes topes de cafetera que son bonísimos e teño na bolsa que comprei no Billo Fest de Aines, que me encanta. E teño aquí o metro, porque ahora mismo teño que seguir hasta os 37 centímetros, despois facerlle xa elástico e pechar. E aí estou co metro, porque me faltan... A verdade, está voando, porque ao final é un light fingering en 5 milímetros e isto é unha pasada. Únicamente punto dereito, entón é precioso. Estou no vendo en verán por enriba de calquera camiseta básica, isto é preciosísimo. Preciosísimo. Non teño outras palabras hoxe, vale? Teño o cerebro un pouco frito, entón, eso. E nada, é que é moi bonito. E un mouchiño para saber cal é a parte de diante. Pero distinguese ben, porque a parte de diante son os puntos que montas, e como os puntos que montas quedan máis frouxiños, dalle esa caída ao pescozo. Eu estar usando unha agulla do 5 en vez do 6 que pedía o patrón, isto quedame máis axustado. No patrón original abría uns 35 centímetros e a min isto non me abre 35 centímetros, abre uns 30, 31. O que tamén está ben porque eu tampouco teño uns ombros super anchos. E 35 xa me quedaría aquí aberto. Eso é un patrón de Midori Hirose. En Ravelry ten 300 e pico proxectos. Ti compáralo co máis coñecido de Midori Hirose, que é o Ranunculus, que ten xa nin 6.000 terá. No, terá máis seguramente, porque hai xente que fai a 5 e a 6. E despois todos os que non están subidos. E non ten tallas. Ese é o único. Solo ten dúas opcións, que é con manga que dea francesa, 3/4, ou que dea por enriba do codo. E eu montei os puntos correspondentes á manga francesa sen o puño para que me quedame aí, máis ou menos. Que eu probei, é que ahora mismo teño as agullas postas, se non probaba agora mismo. E creo que nada máis, simplemente é que quero que admiredes estas cores, por favor. Non sei se podes ver o preciosas que son. E isto é precioso. E nada, o liño tamén vou xogar co feito de que estira, suaviza, e isto agora mesmo está como moi... Si, os puntos moi xuntos e moi desiguais, e cando o lave e o estire un pouquiño, isto vai quedar precioso. Vale, xa está, isto é o que teño en proceso. Para o futuro non teño nada pensado, sinceramente. Teño un montón de la que teño idea de facer cousas con ela. No Billo Fest collín, pero é que alpaca é merino, de la alpacana la marichu, que eso é 60-40. Sí, creo que é 60-40. Collín en mostaza, é unha que é branca con toques en mostaza, en azul, e creo que ten algo de violeta tamén.
Que idea facer un xersei? Que xersei? Non o sei. Pero que non me vou poñer agora en verán facer xerseis. Seguramente faga máis camisetas así lixeiriñas. Teño unha falesia de Rosarios 4 que coñen en Taiteje, que teño moitísimas ganas de facer unha camiseta, pero que camiseta? Non o sei. E así é o meu futuro, de teño ganas de facer cousas, pero non sei que cousas. Sei que quero unha camiseta, sei que quero un xersei, sei que quero unha chaqueta, sei máis ou menos que fíos dos que teño quero usar, pero que cousa en concreto, non. Entón, pois nada, xa iremos vendo o que nos depara o futuro. E xa está. Dito isto, despídome hasta o próximo episodio, xa vos contarei en que quedan todas as miñas ideas difusas, e daquela xa terán pasado as oposicións e eu espero ter o cerebro máis despexado. Xa nos vemos. Mira.